Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Cambio de identidade. Ai, parece mentira que o diga eu, pero boto moito de menos Osmar. Desde que empezou a traballar estou tan aburrida. Veña, Lucy, non será para tanto. Como adoito dicir eu, no mundo hai dúas clases de pans. Ai, os que botas de menos cando non están e os que mastigan coa boca aberta. Subimos. E xa chegamos ao andar 110. Unha hora e media tarde. O noso amigo míranos por riba do ombreiro, agora que traballa no Praza Torreyogur. Praza Torreyogur. Se eu fose Osmar... Stevie, se foses eu terían que despedirme. Mellor dito, despedirte. Despedirme? Por que me ian despedir? O único que tens que facer todo o día é premer botóns e eu tamén sei premer botóns. Stevie, razoa, traballaches algunha vez. Levas unha vida folgada de can. Unha vida folgada. Non sei por que o dis, neno. Son un pan pensador. Non boto o día folgando no teu sofá só por folgar. Se non me movo é simplemente para permitir que as ideas me entren na cachola, para que non se asusten polo tamaño do cerebro. É esgotador. Esgotador, non das pancada en todo o día. Quen me dera vivir deitado no sofá, vendo a tele, comendo fariños e gozando da vida ociosa que levas. Como te atreves a dicir tal cousa, anaco de pan branco? Non vou quedar quieto soportando que me insultes. Marcho. Ai! Que lle vai a ben, señor. Que é o que lle pasa a Stevie? Estaba a piques de contarlle unha boa nova ao noso amigo. Xa pode ser boa. É moi boa. Vanme ascender, si, oíches ben. Eu, Osmar, manexando o ascensor privado do presidente do... Praza Torreyogur. A que é genial. Osmar, moi ben, vas manexar o ascensor da última planta. Sí, é extraordinario. Únicamente teño que superar unha pequena proba de nada para que vou estudar arreo hoxe á noite, pero que pode sair mal. Deica logo, Lucy. Stevie, deixa de facer ruído. Teño mañá a proba. A ver, cadernos sí, lápiz sí, papel sí... Stevie, faime o favor, que teño que concentrarme. Os amos máis fiables e sabios do mundo sempre foron homes sinceros e ademais ambiciosos. Que ten que ver isto cos ascensores? Stevie, de verdade que teño que estudar a materia. Dame o libro. Que libro? Que libro? Mirades, feita que fixaches, Stevie, a culpa é túa. Polo que máis queiras, déxame estudar un pouco, só che pido iso. Acouga, moldiño. Como digo eu sempre, hai dúas clases de pans. Para. Que acabas de dicir? Que hai dúas clases de pans no... Xa non son un Osmar. Son un Stevie. Agora eu son ti e ti és... Non, son un Osmar raro e fareludo. Que fixen eu para merecer isto? Stevie, non digas iso. Agora sabes como me sinto todos os días. E agora vivirei eternamente atrapado neste horrible corpo de rebanda con codia. Polo gran panadeiro, non pode haber un castigo peor no mundo. Acouga, Stevie, pensemos xuntos. Mañá teño que facer unha proba. E se quero conseguir ese ascenso, necesito que non me falles desta volta. Tranquilízate. Só temos que... Un momento, todo isto sucedeu por culpa do libro. De onde sacache o libro? Non o entendo. Aquí era onde estaba Libros Máxicos Arás. Que pasou? Unha focha a sumidoiro.
Un fenómeno sobrenatural capaz de destruir edificios e atrancos de guión en cuestión de segundos. Saian, temos moito traballo que facer. Non queremos que se produza ningún accidente. Vale, estupendo. Compañeiro xa coñece lo dito. Se o mundo só che dá buratos, que podes facer? Vas comer, está claro. Deica logo, moldiño. Quero dicir, Stevie. Non vas ir a ningunha parte, Stevie. Quero dicir, Osmar. Morro coa fame. Ti vas ter que pasar a proba de mañá. Bla, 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 bla. Os altos e baixos dun ascensorista. Bla, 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 bla. Bla, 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 bla. Ata o ceo e máis alá. Actitude e etiqueta na vida dun ascensorista. Ai! Ai! Vale, outra vez. Cal é o mantra dun ascensorista? Os botóns son os meus amigos. Non lles teño medo aos botóns. Eu son os botóns. É o máis importante, lembra? A discreción é o segredo do éxito dun ascensorista. Sí, xa o entendín. A discreción é o segredo do éxito dun ascensorista. Estás preparado, moldiño? Quero dicir, Osmar, querido amigo. Proba pro ascensorista do presidente. Vaya, parece que son o único candidato. Teño o posto no papo. Candidato Osmar. Moita sorte, Stevie. E non o esquezas, o segredo do éxito dun ascensorista é a discreción. Contra, que chea de botóns. Oh, boas noites, señor. A que andar? O 109. Monsieur Stevie Bonfino atopo, onde se meteu? Quen eu? Ando de acopralo, xa sabes como son. Tome. Que é isto? Non se acorda, mon ami. Pagou o xantar de todos os convidados á festa que celebraba a Liga Femenina de Trigopol de Vilalmorzo. Mi madriña o que tal comen esas mulleres? Para pagar esta factura teria que gastar 2 meses de soldo. De soldo. Que gracioso, desde cando traballa, Stevie? Pois desde que son cansón, cando me convertín nun ser sincero e ambicioso, porque eu... E non o esquezas, o segredo do éxito dun ascensorista é a discreción. Como me alegro de verte, meu. Non esquezas que aínda me debes 200 pavos. 200 pavos? De que me falas? Oh, Stevie, non te acordas da aposta que fixemos? Que aposta? A que perdiches, pasmón? Chegou a hora de pagar. Non me acordo de nada. Non era eu, sabes? Estás te rindo de mí ou que? Grazas, meu, abor. Esta é a conta de cando convidou os clientes do restaurante a unha copa. Esquecera incluíla. Chegamos ao noso destino, señor presidente. Foi un honor facer de ascensorista privado seu e espero reunir os requisitos pro aposto. Diga, está vostede ben, mozo? Padece algunha alerxia? Perdoe, señor, debe ser o gas lacrimóxeno que entrou polo respiradoiro. Mi madriña, o posto é teu para sempre. Nesta empresa nunca houve un ascensorista con tanto sentido do humor. Grazas a ti, todos os días serán festa para nós. Estou farto de ser ti, Stevie. Non estou afeito a esta vida folgada. Que é o que dis? Reláxate. Ao final, o que saíu mellor parado és ti, porque mírate, és atractivo. Son o mellor parado. Paguei un banquete do que non gocei. Paguei unhas copas que non bebín. Despois paguei unha aposta que fixaches ti. Quero volver ser Osmar outra vez. Ai, sí, moldiño. Xa sabes que a vida non é un camiño de rosas, nin unha visita a Panilandia.
Botei o día encerrado nun ascensor como unha fera engaiolada. Se vai ser así toda a miña vida, prefiro saltar ao vacío desde o alto dun edificio. Quero volver ser eu. Un momento. Podemos repetir o que fixemos. Sí, de acordo. Hai que concentrarse moito a ver se recuperamos a identidade. Concéntrate máis. Volvo ser eu, viva! Imos convidar a Lucy a un xeado para celebralo, Que boa idea! Comerei o teu e mailo meu porque tes que manexar un ascensor moi especial, acórdate. Estás aí! Señores, vai ser unha viaxe divertida. Observe. Non é divertida, é noxenta. Anda, mozo. Chamei os membros do Consello para que disen o gracioso que és. ¡Qué vergonza! Contanos un chiste dos teus, anda. Ai, sí, por que cruzou a estrada a galleta? Vaite daqui, non te quero volver ver na torre. Payaso dun único chiste gracioso. Oxalá estivese Osmar con nós. Sen el non é divertido. Osmar! Que pasou? Canso dos altos e baixos? Non, sei que só teño baixos. Despedíronme. Viva! Mira ao lado, bo. Así podes botar máis tempo cos teus amigos. Sí, supoño que non podes estar triste cando tes amigos tan bons como estes, non?